a todos. Non me queda moito por dicir despois do que falaron Jorge e José Merelles. Dar as gracias de novo a Turismo de Galiza pola súa implicación con este Concello. A verdade é que esta terceira edición do Son da Estación, eu concordo coas dúas persoas que me precederon na palabra, marca a consolidación deste festival. Quero vos dar as gracias aos medios, que sei que levades unha mañá bastante intensa hoxe, así que grazas por vir tamén a esta presentación, e tan secreta tuvo que eu nin sabía até este momento que grupos iban a participar de ningún dos dous eventos, non? E agora vendo os grupos dome conta de que son un pouco máis talludita, e entón me vou aquí a isto da Son da Estación, pero vexo que as miñas sobriñas van a estar moi contentas co festival que se vai a celebrar o día 7, que é o día da nosa feira de agosto, da feira do ano, e que tamén son dous eventos que marcan, non, como colofón de toda a actividade cultural e festiva que organizamos durante o verán na rúa. Nos gusta falar de verán cultural na rúa, non tanto de festas específicas. Sabedes que temos unha programación amplísima que arranca prácticamente este fin de semana co Carnabrao e que rematará ali polo San Roque. A finais de agosto presentaremos especificamente a programación do Concello nos próximos días, e esta cuestión do Son da Estación, que o ano pasado foi un festival que, bueno, falou aquí tamén da tormenta do primeiro ano, pero que a tormenta do primeiro ano non pasou nada comparado co que pasou o ano pasado. Sufrímolo moito, cando se celebrou finalmente en outubro, creo que foi tamén un momento de catarse despois do que pasara no verán. Eu creo que foi un festival que cando por fin pudemos celebralo, todos e todas os que asistimos, cada vez máis xente de fora, efectivamente, pudemos disfrutalo con moitísima ilusión e ademais con moitas ganas, e eu creo que o público respondeu moi ben a este festival. E me pasa un pouco, non é por mencionar outros concellos, eu cando era máis rapaza e estaba estudando en Compostela íbamos moito á Feira do Queixo en Arzúa, e pasaba unha cousa na Feira do Queixo, que os artistas, as artistas que actuaban na Festa do Queixo ese ano explotaban. Era unha cousa moi... había ali un promotor aquí como Jorge que tiña moi bon ollo, e que aqueles artistas que iban a aquela Festa do Queixo ali vin xente que logo se fixo ultra mega famosa. E isto está a pasar na rúa. Animo a todo o mundo a que participe deste Son da Estación, deste primeiro festival tamén de ritmos urbanos, así como en toda a programación que organiza o Concello ao longo de toda a temporada estival. E quero rematar dando as grazas de novo a José, pero tamén gracias a José Vicente Solaral, que fai un esforzo grandísimo ano tras ano porque toda a programación cultural e festiva da rúa, que é moitísima, moi intensa, desde logo moito máis do que a priori correspondería a un concello das nosas características polo tamaño e o orzamento que manexamos, e se fai un esforzo importante por colocar este concello no mapa cultural do noso país. Eu creo que eso fai tempo que o conseguimos. Este verão non vai ser diferente, vamos a ter moitísima actividade, e estes dous eventos que vengo hoxe a presentar, Turismo de Galiza, pois son boa mostra do que vamos a vivir este verão. Nada máis,